Teño que falar da democracia, o déficit democrático, e de como este proceso de construcción europea, a forma en que se traduce dentro do Estado español, está afectando, non, a democracia tal e como a viñamos entendendo, mesmo na súa versión, como veremos, menos exixente. Vou falar de catro cousas. Primeiro, de como este déficit democrático da Unión Europea vén de atrás, é xenético, pero non comezou a manifestarse até aí, como dicía Alba, bueno, pois até o libro branco de Delors, con especial forza, e logo o Tratado de Maastricht. Como está ese déficit democrático instalado actualmente na chamada gobernanza económica europea a partir do Pacto de Estabilidade e Crecemento do 97, e o que fixo ante referencia tamén Xavier, pois os tratados de estabilidade o do euro chamado Six-Pack e o Two-Pack, un conxunto de directivas e de regulamentos dos anos 2011 e 2013, como se traduce iso no Estado español e finalmente unhas conclusións. Bueno, comezando polo primeiro. Vedes que na Unión Europea hai nos tratados unha mestura extraña entre intervencionismo e liberalismo. Tense falado dese mercantilismo. Bueno, isto ten a ver co que se chama o ordoliberalismo, é unha palabra así rara, pero unha escola liberal de economía e tamén de política alemana, non? Ben, pois estes ordoliberais son os que fixeron que na lei fundamental de Bonn, na Constitución alemana, por exemplo, non haxa catálogo de dereitos sociais, e son os que, nun debate, houve un debate ademais daquela entre França e Alemanha, o ministro francés daquela, Jean Moyet, do Partido Socialista, pretendía que no Tratado de Roma do ano 57 a integración social e fiscal fose condición previa de integración industrial, e venceron as teses alemás, deron ya paca a França, e tamén venceron así as súas reticencias, e, por tanto, non hai nada de harmonización social, non hai nada de integración fiscal, e non hai nada tampouco, como veremos, de dereitos sociais. Isto, por tanto, é unha cuestión xenética. Pero isto foi se elevando, de acordo cun esquema que tamén gráficamente era o mercado en Europa, os dereitos na casa. En tanto, bueno, Europa era integración positiva, é dicir, a través de normas que iban integrando máis ou menos algúns sectores, cando tampouco se estendía o ámbito laboral, cando non se estendía a determinados ámbitos que se entendían que eran máis domésticos, e en tantos estados mantiñan ferramentas e mantiñan recursos para facer política social na casa, para manter os seus estados de benestar conforme ás constitucións tamén sociais, entre aspas, dese momento. Constitucións que viñan recoñecendo dereitos sociais, a seguranza social, a estabilidade no emprego, etc., etc., etc. Ben, cando racha este equilibrio, que era un equilibrio, como vemos, precario, e que xa en orixe, pois, inestável, pois, racha cando Europa comeza a apretar o acelerador, basicamente cando desaparece, verdade, o que xa non era un modelo, pero desaparece o contrapoder que podía representar o bloque do leste, e cando a partir do libro branco de Delors de 1987 dice, bueno, temos que avanzar no proceso europeo, xa antes a jurisprudencia do Tribunal de Justiza coa afirmación do principio de primacía do dereito europeo, etc., non é de efecto directo dera algún paso, pero é basicamente este proceso que culmina co Tratado de Maastricht do ano 92. Aí o equilibrio desaparece cando se crea a Unión Económica e Monetaria, cando se establece o Pacto de Estabilidade, e en o momento no que estamos agora. O Pacto de Estabilidade o que establece fundamentalmente é unha obriga a marxe do que decidan os povos europeos, de que hai que cumprir o que se chama a regra de ouro en materia de déficit, en materia de débeda pública, e o que leva iso aparellado. Ben, que sucede con isto? O que se está facendo, e iso estaba tamén na idea xenética, na idea inicial ordoliberal, é algo similar ao que se fixo co sufraxio censitario no século XIX. É dicir, no sufraxio censitario tratábase de que o conflicto social, o conflicto entre clases sociais, quedara fora do ámbito de decisión democrática. Como se facía? Bueno, pois non votan os traballadores, votan únicamente determinadas clases sociais. Como se logra isto agora de sacar o conflicto social? É dicir, que non poda ser decidido democráticamente cales son os dereitos sociais, que ámbito teñen, regular democráticamente as relacións entre clases. Bueno, pois facémolo non restringindo o sufraxio, porque sería
verdade, moi chamativo, non sería de recibo neste momento, senón sacando determinadas cuestións fora do ámbito de decisión democrática. Se opoñemos no artigo 135 da Constitución, da igual que goberno haxa, da igual que engañas eleccións, iso xa non se pode decidir democráticamente. Se opoñemos no Pacto de Estabilidade, xa non se pode decidir democráticamente. E se opoñemos, como hai agora, nun marco, esta chamada gobernanza europea, no que os orzamentos, este foi o primeiro ano no que se aplica o chamado ese paquete dobre, non, do ano 2013, entrou en vigor no ano 2013, xa vistes que antes de aprobar o orzamento, o Laia sabe o ben, o Estado español ten que mandarlle un proxecto a Bruselas. Antes eran os Estados, a través dunha especie de revisión entre pares, non? De controlándose uns a outros. Agora xa é directamente a Comisión quen fai un informe sobre o proxecto orzamental antes de que se pode empezar a tramitar no Parlamento Español. E lle di, por aquí sí, por aquí non. Home, formalmente o que emite son recomendacións. Pero xa sabedes que esas recomendacións non se limitan a dar consellos, que teñen unha eficacia que vai máis alá do que vendo que o Tratado de Funcionamento da Unión Europea tería unha recomendación. O seguinte paso deuse nesta cimeira europea de decembro, nos chamados acordos contractuais. Xa hai sindicatos europeos, e creo que aquí debíamos acender a luz vermella, porque a Unión Europea non ten exactamente competencias en materia laboral. Pero nesta cimeira europea de decembro comezase a falar, estáse agora xa traballando niso, nuns contratos, chamase de política económica, en virtude dos cais os Estados asinan un acordo coa Comisión a cambio, pois, dunha especie de axuda, non? Económica, en virtude do cal se comprometen a adoptar determinadas medidas no ámbito laboral. Dito de outra maneira, é a normalización dos memorandos de entendimento para Grecia, Portugal, en certo modo tamén no caso español, e a normalización, a súa extensión ao conxunto da Unión Europea, ou como dixo Merkel, Angela Merkel, pois estender o conxunto da Unión Europea as medidas que en Alemania tomamos, xa, por certo, cun goberno socialdemócrata, non, con Schröder, hai 10 anos e que tan bon resultado están dando. Isto é do que se está falando neste momento. E máis alá do que se está falando é nun documento da Comisión tamén de finais do ano 2012 de estender o que agora son recomendacións, outorgarlle xa a Comisión poderes directos de rexeitar o orzamento dun Estado membro ou de anular directamente decisións que un Estado membro tome en materia de execución do seu orzamento. Todo isto sen participación ninguna dos povos. Ben, que pasa no Estado español? Pois comentaba agora Alba, pois que temos un goberno español, o actual e os anteriores, que son os primeiros con Europa. Lembrades aquilo da Constitución Europea, non? O dos primeiros con Europa, con tan bon resultado. Bueno, pois non se dedican só a apoiar estas decisións cando se adoptan a nivel europeo, senón que as trasladan entusiásticamente no ámbito interno. Falaba Alba da Lei de Unidade de Mercado. A Lei de Unidade de Mercado vai máis alá do que di a Directiva de Servizos e, como ela dixo, que vai provocar unha carreira de regulador entre as comunidades autónomas. Quen menos regule... Isto que me pasei ou que me queda? Quedan 5. Ah, vale. Entón sobra. Unha carreira, falábamos antes do dumping, pois agora verá dumping tamén, porque fixadevos o que di o artigo 19. Di, desde o momento en que un operador económico estea legalmente establecido nun lugar do territorio español, poderá exercer a súa actividade económica en todo o territorio, mediante o establecemento físico ou sen el. É dicir, eu domicilio a miña empresa en Murcia, e non teño por que ter ali unha oficina. Sempre que cumpre os requisitos de acceso á actividade no lugar de orixe, e engade, mesmo cando a actividade económica non estea sometida a requisitos nese lugar. Pois podemos ter aquí en Galiza unha legislación ambiental de protección dos consumidores moi exixente, que se en Murcia non hai ninguna, e eu monto a miña empresa en Murcia, a min esa normativa galega, pois a paso, vale, polo arco do triunfo. De acordo? Xa vos imaginades o que provoca isto. Ese mesmo artigo, no seu apartado terceiro, estende este mesmo principio do lugar de orixe, ou da comunidade autónoma de orixe, neste caso non só as actividades económicas, senón tamén os produtos, non? Cando di que conforme a normativa do lugar, bueno, o libre exercicio de calquera actividade. Outro exemplo, pois temos outro, bueno, por certo,
Eu vendo, resulta que esta Lei de Unidade de Mercado establece tamén a desprotección absoluta dos consumidores, pero introduce un mecanismo de protección dos operadores de servizos, un mecanismo que lle permite suspender normativa autonómica, acceder a través dun procedimento especial a resolver eses conflictos, a xurisdición, etc. De onde está tomado este mecanismo e este principio de lugar de orixe? Pois de algo que se referiu antes tamén Xavier Vence, que ese tratado que están negociando a Unión Europea e Estados Unidos. Porque nese tratado establecese precisamente un instrumento de resolución de controversias entre investidores e Estados, o mesmo que no caso español, e establecese tamén o principio de mutuo recoñecemento, o cal, como en xeral a normativa estadounidense é menos exixente polo de agora, non? Que a europea, pois en materia ambiental, de protección dos consumidores, etc., pois teremos, decir, ese é o modelo que se está aplicando dentro do Estado español e que neste momento non sería exixido polas directivas. Pero falábamos de democracia. Claro, o modelo da gobernanza económica europea aplícase dentro do Estado español polo artigo 135 e a Lei Orgánica 2/2012 que o desenvolve, a Lei de Estabilidade Orzamental que Olalla tamén coñece ben porque opúsose a ela, non? Que fai esta Lei de Estabilidade Orzamental? Establece tamén as regras, os límites de déficit e de débeda para cada comunidade autónoma, pero agora que nos fixo unilateralmente é o Estado, na Lei de Aznar do ano 2002, aínda se permitía que fora o Consello de Política Fiscal e Financeira quen aprobase eses límites, agora é o Estado quen o fixa unilateralmente e tamén encomenda en exclusiva ao Estado pois o control do cumprimento deses límites. Como? Pois a través de ferramentas preventivas e represivas. Represivas que van mesmo a suspender a través da desdramatización que se chama do artigo 155 da Constitución o autogoverno. Outro exemplo, a reforma da lei de réxime local. En materia de dereitos sociais debátese pois se os dereitos sociais hai regresión neles ou non. Isto xa parece algo, en fin, de outros tempos, non? Se unha vez alcanzado uns determinados dereitos, o legislador pode, digamos, erosionalos ou pode establecer un nivel de protección menor. Bueno, pois justamente iso é o que fai a Lei de Réxime Local reformada. Non é que non se recoñeza o dereito de non regresión ou o principio de non regresión a respeito dos niveis dos estándares sociais conquistados. Non, non, é que esta lei o que consagra é xusto o contrario. O principio de regresión, fixádevos. Non é só que se supriman servizos que prestaban os concellos, para logo decir, bueno, sacamos os servizos sociais, pero pódense che delegar. Xa non tes como competencia propia, senón como delegada. Ah, pero sempre, di esta lei, cun límite. Cal é ese límite? Que non supoña un gasto maior para o conxunto das administracións. É dicir, ti podes prestar un servizo social por delegación da comunidade autónoma, pero non o podes mellorar. Iso tamén é unha erosión da democracia, verdade? Porque mesmo dentro dos estreitos límites de estabilidade orzamental, dentro da política democrática, o Concello poderá decir, bueno, pois mire, vou gastar menos en infraestructuras e vou gastar máis en servizos sociais. Pois xa non o podes facer, porque estarías incrementando ese gasto total do conxunto das administracións en servizos sociais. En definitiva, o que temos é que este modelo que se vai estendendo a nivel europeo e que se vai trasplantando tamén a nivel interno, leva o conflicto social fora do espazo público. E a idea liberal de sempre, o mercado, como ámbito da lei da natureza, da lei do mercado, a sociedade civil, frente ao Estado, que, bueno, é o ámbito onde pode reser a democracia. Que sucede? Que cada vez a democracia vaise vendo restringida a un espazo máis pequeno e o mercado vai tendo un espazo maior onde actuar. A idea das decisións técnicas, da tecnocracia, dos gobernos tecnocráticos é un cambio na lexitimidade. A lexitimidade agora, fixádevos, xa non é a democracia. Hai gobernos que non son elixidos democráticamente, en casos extremos, Italia ou Grecia, pero hai gobernos que son elixidos e gobernan en contra do programa que presentaron. Por qué? Porque o criterio lexitimador xa comeza a ser outro, é a eficacia. É a eficacia. Entón isto da democracia, da participación da xente empeza a ser disfuncional, por tanto non é eficaz, temos que ir a outros modelos. Isto leva, se queda un minuto, a que se o conflito social non pode resolverse por vías democráticas, terá que resolverse por outras vías. Aí temos o proxecto de lei tamén dun amigo de Olalla que é o señor Fernández Díaz, non?
para xestionar este tipo de conflictos. Os dereitos están subordinados ao mercado. Na idea ordoliberal fixádevos Carta de Dereitos da Unión Europea. Lembrades, cando falábamos do proxecto de Constitución Europea, non falaba do dereito ao traballo, falaba do dereito a traballar. Por qué? Porque a cuestión é que na idea da Unión Europea os dereitos son a través do mercado. O dereito non é unha posición garantida que ten unha persoa, non, é un obxectivo político que só se pode conseguir a través do mercado. Bueno, pois é a evolución do mercado, é da concorrencia, etc. Da iso ben, e senón, pois a solución será seguir liberalizando, seguir privatizando para ver se algún día o mercado se lembra de nos. Afondar na integración europea, o que se di, é afondar nisto. Ese documento do que falaba antes da Comisión recolle a posibilidade de algunhas medidas, bueno, pois que se viñan reclamando, non, da mutualización da débeda, dos eurobonos, etc., etc., pero subordenadas a que se vai avanzando nesa construcción europea ou se afonde nese modelo da Unión Europea con este tipo de gobernanza económica. E logo, como a todo, hai que darlle un empaque presentável e hai que justificálo en termos ideolóxicos, pois non se lles ocorre nada millor, falando deso que se di agora da democracia plebiscitaria frente á democracia deliberativa, que resucitar a Carl Schmitt. Carl Schmitt é un teórico do dereito alemán con un certo vínculo con Galiza, non? Porque era o sogro do Margarito, algúns o coñeceredes, non? Catedrático de dereito, de historia do dereito da Universidade de Santiago. Pois este era un teórico nazi. Bueno, pois Carl Schmitt, na súa crítica á Constitución de Weimar, falaba precisamente de que o que había que facer era o Estado administrativo frente ao Estado de Dereito. O Estado administrativo cun executivo non sometido a ningún tipo de control e que tiña, nos casos de crise, decía él, de excepción, no que estamos agora, pero tamén con normalidade como criterio de actuación non a legalidade, senón a lexitimidade que lle dá a eficacia. Cando escoitamos da igual a democracia, o que hai que resolver os problemas, etc., etc., estamos abonando ese tipo de teorías, pero hai, por se alguén está interesado, un libro de dous teóricos de extrema dereita norteamericanos, Executive Unbound, de Posner e Firmol, que vai precisamente nesta vía, de que esquezámonos dun goberno limitado polas leis, esquezámonos de que o Parlamento regule. Non, non, o goberno ten unha lexitimidade per se, en todo caso será a opinión pública, din eles, quen o limite. E a opinión pública tamén xa sabemos como se construe. Ben, pois, máis nada pola miña parte. Moitas gracias.